A costa galega e cantábrica é un paraíso natural diverso, cheo de vida e oportunidades para un desenvolvemento sostible. Unha parte importante desta diversidade son as aves mariñas. Na liña de costa podemos atopar gaivotas patiamarelas e mar aberto pardelas cincentas. Tamén convivimos con corvos mariños, paíños europeos e araos, entre outras especies. A súa cantidade e variedade son indicadores da saúde deste ecosistema. As aves axudan a fertilizar e depurar o mar e dan continuidade á cadea alimentaria. De feito, no pasado, os mariñeiros e mariñeiras localizaban os bancos de peixe seguindo os grupos de aves. Na procura de peixe, as aves mariñas vense ameazadas accidentalmente polas artes de pesca. Isto, xunto co desenvolvemento industrial e a contaminación, provocou que, dende mediados do século pasado, acabásemos co 70% da súa poboación. Estamos ante un grave problema para a biodiversidade. A continuidade do sector pesqueiro ve debilitado o ecosistema do que depende, ao perder a súa fonte de recursos. Na procura dunha solución común nace Noraves, un proxecto colaborativo co sector pesqueiro co que buscamos reducir a mortaldade accidental das aves mariñas en artes de pesca. Queremos garantir a sostibilidade da actividade pesqueira mediante diferentes estudos, análises e tecnoloxías innovadoras. Para identificar as zonas de maior risco, colocamos micro-GPS no lombo de algunhas pardelas e gaivotas e mapeamos as zonas de pesca das distintas artes. Isto permítenos coñecer os lugares nos que as viaxes oceánicas das nosas aves coinciden coa actividade pesqueira. As mergulladoras afogan atrapadas en redes fixas, como os trasmallos, e outras perden a vida enganchadas aos anzois dos palangres. Valéndonos da observación directa e da experiencia da xente do mar, realizamos ensaios modificando estas artes. Cos trasmallos estamos a traballar en dúas direccións. Unha, cambiando as cores das boias para que sexan máis visibles para as aves, e outra, eliminándoas para que a rede non teña tanta flotabilidade e non lle supoña un obstáculo. Nos palangres engadimos cometas espantallos para que as gaivotas e mascatos non se acheguen ao cebo dos anzois. En Noraves seguimos a traballar colaborativamente para dar resposta a este gran desafío: coidar da biodiversidade mariña e garantir a supervivencia das nosas aves mariñas e da xente do mar.